Boas tardes novamente de Boston, aquí informando para todos vos, Fernando Abreu. Como vos decía, xa non vou falar máis do sucedido onte, salvo da carreira, pero como tamén vos decía noutros vídeos, hoxe me iba a dar unha homenaxe en forma de 12. Cando estiven ca banda Krevinsky en París, fixen a proba de comprobar se os croissants parisinos eran tan bons como decían, aínda que probablemente non escollín o mellor sitio para mercalo, e non era. Non, a verdade non pasaba a proba. Aquí en Boston, indo en Bo 12, hai que irse algo moi concreto, que tamén está moi de moda en Nova York, e aproveito para decir que este vídeo yo vou a dedicar a Gloria, a miña amiga Gloria, muller de Quique, Otero. Estaba aí de 12, estaba aí para ti, para a Gloria bendita. Compreime uns cupcakes. Que son os cupcakes? Pois nada, unhas magdalenas. Unhas magdalenas adornadas. Como iso solo hai que axudar a baixalo, porque ademais as cousas fan o grande, comprei café. Non é de Starbucks, pero é tan malo como de Starbucks. É por riba descafeinado, así que vos podes imaginar que ni siquiera me vai a poñer a 100. E aquí, nesta caixiña, que vou intentar deste lado que se vexa, caixiña, a tenda esta chamase Sweet, que quere dicir 12, e aquí dentro está o obxeto do desexo e da miña homenaxe. Espero que se vexa ben. Esta merqueina directamente pola vista, a máis é de chocolate. Vamos a probar. Impresionante, pero impresionante. É de chocolate. E algúns que me coñecedes sabedes que se teño un vicio do chocolate. Co vosso permiso. Gloria, eu teño que probar os vosos cupcakes, salvo o dixen moitas veces. A ver se pasan a proba. Pois por agora, como veis, só me comín a crema. Pero debaixo da crema está a magdalena. Bueno, a magdalena é unha magdalena un pouco blandiña, está ben, pero no Magnolia de Nova York estaban máis esponsosas todavía, máis espectaculares, pero impresionante. Bueno, vou rematar esta, despois probarei as outras e xa vos comentarei como foron. Pero aquí ainda non acabará, aquí quedan dúas, e xa teño localizada outra para probar outra casa distinta. Así que xa sabedes, Sweet, que está aquí no centro, podemos probar as cupcakes, dan vicio absoluto. E habrá que probar as da Gloria bendita, ali no Villadoiro, Ala, dende Boston, informando. Boas tardes para min, boas noites para vos. A vivir.